deste congreso virtual. A intervención de Manuel Gago e José Manuel Costa, do Grupo de Investigación Roman Army, que van a falar do descubrimento de varios campamentos romanos, dentro das vellas historias, as novas visións, a presenza do exército romano no sur de Galicia e no norte de Portugal. Cando que irades. Moi ben, moi boa tarde. Comentarnos que para nós é un gran placer, digamos, participar en este congreso. É unha mágoa que sexa virtual, porque, como sabedes, os congresos se basan moito, creo que moitas veces non son o que acontece nos panéis, sino na oportunidade de poder compartir cousas persoalmente. Entón, imos pues, facelo o mellor posible, tanto o profesor o que imos a contar. Damos un momento a cargo. Parece que temos algún problema de conexión. No, estou lanzando a presentación. En principio, debería ir ben. Vamos a coller aquí. Seguimos tendo problemas de conexión, non? A ver agora. Que problema de conexión hai? Agora. Sí? Sí. Sí, un momentiño. Estou cargando, vou a cargar a presentación. Entón, vou compartir pantalla. Venga, un segundinho que xa comparto. Un momentiño que carguemos aquí. Empezo así e contamos igual. Bueno, un pouco como 4, digamos, partes. A primeira, imos presentar o que é Roman Army, este grupo de investigación, un pouco que nos dedicamos e o que traballamos. E a partir de aí, José Manuel Costa detallará cal é a consecuencia desa investigación e desa forma de traballar en relación á provincia de Ourense do norte de Portugal, é dicir, un pouco os achados que máis poden interesar dentro deste congreso virtual. E unha vez que remate a terceira parte da presentación, o que abordaremos será, de alguma forma, como poden ser explotados como recursos turísticos este tipo de xacementos que son moi peculiares, os xacementos militares romanos, de acordo un pouco con 3 experiencias internacionais de posta en valor de lugares equivalentes. Presentaremos máis ou menos tres lugares similares. Entón, comenzamos. Roman Army defínese como un colectivo de investigación, un colectivo. É moi importante isto, é dicir, non é un grupo de investigación formal constituído dentro das universidades, senón que é un colectivo, é dicir, que reúne a investigadores e profesores de distintas universidades europeas. Hai profesores da Universidade de Santiago, profesores investigadores da Universidade de Exeter, Oviedo, do Instituto de Arqueoloxía de Mérida, que pertence ao CSIC, do Instituto de Ciencias do Patrimonio, do CSIC, tamén, e ademais son investigadores de diferentes disciplinas. A maior parte deles son arqueólogos, pero non necesariamente traballan especificamente no mundo militar romano ou non de maneira específica, pero tamén temos comunicadores. E isto fai como un grupo de parte un pouco da heteroxeneidade deste grupo de investigación, porque a idea que ten Roman Army é facer combinar diferentes vías de investigación alrededor do patrimonio cultural, especificamente dun tipo de patrimonio cultural que é o que se dedica a este grupo, que é o patrimonio relativo ao exército romano, a presenza militar romana nunha área moi específica, que é o noroeste da Península Ibérica. O noroeste da Península Ibérica comprende para nós Galicia, Asturias, Cantabria, o Castela, norte de Castela, e norte de Portugal. Por que collemos esta área xeográfica? Porque, esencialmente, esta área xeográfica é a área na que se van a suceder unha serie de fenómenos históricos que van a estar conectados e que, de alguma forma, van a conectar estas áreas entre sí.
nomeadamente o proceso de conquista por parte dos romanos hai 2000 anos e antes do noroeste da Península Ibérica. Este é un ámbito moi novidoso de investigación. Ata o momento, logo José Manuel Costa vai contar basicamente como foi este procedimento, pero obriga, digamos, a pensar as cousas de forma nova e o que fai é presentarnos un patrimonio que, por unha banda, é tremendamente novo, pero, como logo os vou explicar, xoga cunha narrativa tremendamente bella. É dicir, por un lado, temos acementos que a maior parte deles non se coñecían hasta hai pouco, pero nós, cando nos comunicamos, a xente ten presente a historia deses acementos desde hai moitos centos de anos, porque está moi presente na historiografía galega. É dicir, hai unha narrativa popular, pero ata agora non había unha materialidade desa narrativa popular. E aquí é onde está a interacción do que facemos en Roma Garmi. En Roma Garmi o que intentamos conseguir é facer converxer a investigación académica coa divulgación e socialización do coñecemento, da produción de resultados. Entón, boa parte da nosa investigación non é só arqueolóxica, senón ten que ver con formatos narrativos, con formatos explicativos, ten que ver co análisis do público e da audiencia. É dicir, intentamos entender o proceso de construcción científica non só como que se basea no análisis dunha realidade, que neste caso é unha realidade arqueolóxica, que son recintos militares romanos, senón como os contamos para chegar mellor ao público e incluso como o público se convirte de alguma forma en parte do proceso científico ou reverternos información a nós, a construir de novo ou construir a nós información. Entón, digamos, este é un procedimento no que nós traballamos, levamos traballando nisto xa prácticamente casi unha década, durante este tempo estamos desenvolvendo metodoloxías que nos permiten experimentar con esta situación. Entón, nos adoitamos traballar partindo dunha premisa, como decía. Por un lado, existe a investigación arqueolóxica pura e dura. Esa investigación, logo Costa o explicará máis en detalle, pois parte de numerosas fontes e leva a cabo metodoloxías específicas. Pero, desde o primeiro momento, nos pareceu moi interesante experimentar coas formas nas que contábamos esa investigación. Neste sentido, a zona sur de Ourense e o norte de Portugal, especialmente o sur de Ourense ou a zona ourensana, convertiuse realmente nun dos primeiros bancos de probas da nosa metodoloxía. Que pretendíamos nós? Como dicía antes, a arqueoloxía é unha disciplina que está cambiando continuamente. Aparecen novos tipos de xacementos, novas concepcións do pasado que fan ver cousas diferentes, pero moitas delas son un coñecemento totalmente novo, é dicir, alleo ao público. Estou pensando, por exemplo, nun tipo de xacemento que está aparecendo moitísimo nos últimos anos en Galicia, que son os gens, unha especie de círculos que non son castros, que son unha especie de emplazamentos funerarios de Illa do Bronce. Vale. Estos elementos eran tan descoñecidos que ni siquiera estaban na tradición oral galega. Non figuraban na nosa memoria, ni figuran no noso imaginario. E cando nos comunicamos patrimonio cultural, xogamos en gran medida con o noso imaginario. Entón, que facemos en Roma Garmi? En Roma Garmi nos parecía moi interesante contar e desenvolver o que facíamos a nivel arqueolóxico para un rexistro popular, porque a diferencia desas outras realidades do pasado que son totalmente descoñecidas, aquí xogamos con factores tremendamente sabrosos. En primeiro lugar, o exército romano non é algo descoñecido. Está presente na nosa cultura popular desde sempre. Pensemos, por exemplo, na xente da miña xeración, incluso xeracións anteriores, que coñece perfectamente as historias de Asterix, o cine de romanos, os peplum. Pensemos en películas que moitas veces presentan a ese exército romano en combate con povos indígenas, que é a realidade que nos vamos a encontrar aquí, digamos, o encontro entre romanos
e os povos indígenas de Edade do Ferro que vivían no noroeste da península. Pensade, por exemplo, nas escenas iniciais de Gladiator ou pensade en páxinas como, en películas como The Eagle, a Águia. É dicir, temos un relato que existe na mentalidade popular, que existe nos cómics, nos medios de masas, nas películas de entretenimento e que, ademais, acabou trasladándose digamos, as festas populares. En Galicia, por exemplo, no que son moi frecuentes as feiras temáticas ou as festas históricas, temos festas dedicadas especificamente a ese fenómeno do encontro entre romanos e indígenas. Aquí en Ourense, por exemplo, temos a Festa do Esquecemento en Xinza de Olivia, que recrea digamos, a crónica histórica que conta como Décimo Xuño Bruto, no século II a.C., atravesou o río Limia para explorar os territorios que estaban ao norte do Limia e entrou, digamos, no corazón da Galicia, no núcleo da Galicia. Son festas históricas que recrean ese momento. Entón, fixáramos, é moi interesante, tiñamos todo o que, de alguna forma, esa historia estaba presente na cabeza das persoas, no seu imaginario, pero, sen embargo, apenas había registro material dese imaginario. Os únicos fortes romanos militares que existían en Galicia eran o Forte de Bande e o Forte de Sobrado dos Monxes. E ambos os dous son posteriores aos feitos. É dicir, tiñamos incluso xente recreando a nivel popular eses feitos, pero non sabíamos nada alrededor de, digamos, dos acementos militares que pertencían a esa época. É dicir, e iso por un motivo. Era un motivo que nos parecía moi interesante na comunicación e que foi moi interesante o proxecto. Esa invasión romana de Galicia está tremendamente presente no identitario cultural de Galicia prácticamente desde o século XVI, desde que os primeiros historiadores empezaron a contar a historia do reino de Galicia. Sempre está presente, a partir, sobre todo, das fontes clásicas, como os romanos chegaron aquí e venceron unha serie de povos, unha serie de tribos, e a partir de aí constituíron unha provincia que se chamaba Galaequia, que despois foi a base dun reino que foi o reino suevo, e ese reino suevo foi a base do reino de Galicia. É dicir, a crónica, ese relato do encontro entre indígenas e romanos está na cerna da identidade galega, e, sobre todo, a partir do século XIX, cando figuras historiadores como Manuel Murguía ou Benito Viceto encumbraron un dos episodios desa guerra, que era o famoso episodio do Medulio. No Medulio, é dicir, os últimos galaicos resistentes aguantaron hasta o final o asedio romano ata que decidiron suicidarse para non seren capturados como esclavos. Entonces, ese foi un relato épico, de alguna forma, que está nas fontes clásicas, pero que foi magnificado e incorporado polos galeguismos do século XIX á nosa historia, como parte de identidade. Entón, para Roma Garmi é moi interesante confrontar a investigación científica derivada dos datos que obtemos con ese registro popular. Moi poucas veces os arqueólogos teñen a capacidade de poder facer iso, de xogar entre o que se descubre en un coñecemento novo e un relato que xa existe por parte do público. Para facer iso, nos decidimos crear a nosa propia audiencia. O que utilizamos, queríamos construir algo que fose máis alá dos medios de comunicación, porque queríamos explorar a posibilidade de que os equipos científicos puderan construir de alguma forma o seu propio público e comunicarse de maneira eficiente co seu público. Entón, para iso utilizamos, sobre todo, como banco de probas, utilizamos as investigacións realizadas en Ourense, nomeadamente no Concello de Verín, no que intervimos en 2 xacementos, empezamos a experimentar con metodoloxías para contar eses xacementos, posiblemente algunhas delas por primeira vez en España ou posiblemente en Europa. Por exemplo, unha delas que experimentamos no Outeiro de Arnás, en Verín, foi a retransmisión en directo todos os días da intervención. Decatámonos de que, curiosamente, moi boa parte dos xacementos arqueolóxicos que traballamos hai moi boa cobertura de móvil. Podíamos facer comunicacións móviles. Entonces, empezamos a diseñar un formato que resultou ser moi eficiente
no que todos os días, a unha hora determinada, ás 12 da mañá, o arqueólogo responsable de intervención arqueolóxica, a través de Facebook Live, se conectaba e narraba as novidades dese día na excavación. Sempre había unha especie de guión previo que nos permitía ir un pouco estruturando día a día o que se iba a contar e se incorporaban moitas veces os especialistas que visitaban a intervención en diferentes momentos. Eso foi por primeira vez investigado en Berín, probado ese tipo de elementos e nos permitiron ver como de alguma forma era posible xenerar unha audiencia desde o primeiro momento para estes acementos. É dicir, un público, é dicir, uns potenciais visitantes que acudían os acementos, pero que acudían non como unha novidade, coñecendo o descubrimento. Isto é un elemento moi importante para este congreso. É dicir, como nos permiten, de alguma forma, estas ferramentas e no traballo arqueolóxico, empezar a construir un público de visitantes que coñece en detalle ou que coñece bastante os proxectos e os lugares antes de que eses lugares sexan visitados. Nos permite crear unha audiencia máis directa, non? E simplemente para andar antes de dar paso ao costo de como traballamos con isto, nos traballamos con un concepto de unha especie de cadrado de traballo. É dicir, dividimos as redes por funcionalidades. Entón, con Facebook, utilizamos Facebook para traballar coas comunidades locais e co público máis afeccionado. Empregamos Twitter para o público internacional. É dicir, aqueles arqueólogos de outros países ou do resto do Estado. Utilizamos a web e YouTube como unha especie de almacén repositorio ao que acudimos sempre para poñer, axudar a profundizar en cada unha desas historias. E utilizamos aos medios de comunicación para chegar ao ese público generalista o que non se pode chegar cas redes sociais. É dicir, os medios de comunicación siguen sendo importantes para chegar cas redes sociais. E que conseguimos? Por exemplo, demostramos que é un elemento moi interesante para este congreso. A arqueoloxía exerce un gran poder de penetración nos medios de comunicación, sobre todo ese tipo de relatos. Nós o podemos comprobar na excavación que fixemos en Manzaneda, en Ourense, excavamos ali un campamento, Penedo dos Lobos, e tivemos a boa fortuna de que ser capaces de poder ubicar cronolóxicamente ese campamento. Pudemos ubicar máis ou menos no tempo das guerras cántabras, é dicir, do escenario bélico no que se completou a conquista do noroeste peninsular. Ben, pois, esta excavación tivo unha enorme repercusión mediática. É dicir, que permitiu xenerar un gran coñecemento desa marca e dese produto, Penedo dos Lobos, ao longo de toda España e incluso a nivel internacional. É dicir, aparecendo en medios como National Geographic ou medios como The Guardian en diferentes elementos. Por qué? Porque o interesante dos campamentos romanos desta investigación é que é unha historia coñecida por todo o mundo. Por lo tanto, unha historia coa que é moi fácil chegar a todo o mundo. Simplemente, agora xa dou paso a José Manuel Costa, que vos vai contar un poquinho como foi o noso proceso de investigación e un pouco os resultados que estamos achando de maneira focalizada tamén no sur de Ourense e no norte de Portugal. Moitas grazas. Entón, ten a palabra José Manuel Costa. Hola, boa tarde a todos. A verdade é que o problema de ser os últimos en falar é que sempre temos que cadrar horarios, entón vou intentar ser o máis rápido posible, vale? Vou compartir a pantalla, a ver se ve ben. Esta é. Vese ben, verdade? A ver, compartir. Aí está. Ahora sí. Vese, verdade? Sí? Ainda non. Sí, está ben. Agora está ben, vale. Perfecto. Pois, como dicía Manolo, o noso ámbito de estudo é fundamentalmente o noroeste peninsular entendido en un senso moi amplo, non? Unha paisaxe enormemente variable, enormemente diversa, e o que nos interesa é un fenómeno histórico que aconteceu aquí, que foi a súa conquista, a súa asimilación e integración na órbita do mundo romano, non? Digamos que é un período histórico moi amplo que vai do século aproximadamente finais do 2 antes de Cristo ata finais do 1 despois de Cristo, cando empeza a explotación, construcción de cidades, vías públicas, etc.
minería e todas estas historias que moitas veces son os elementos que deixaron unha máis fonda pegada na paisaxe que hoxe recuperamos, excavamos para poñer en valor, non? Para darlles, para integraros nun circuito pois, máis turístico, como poida ser. Entón, o noso interese, como dicía Manolo, é entender que pasou no noroeste, porque malia que sabemos que pasou algo, sabemos as consecuencias do que pasou, realmente sobre o mesmo proceso temos moi pouco coñecemento, porque as nosas fontes non só son moi escasas, senón que son bastante tendenciosas, é dicir, é como se reconstruísemos a guerra de Irak sabendo o que din os periódicos norteamericanos, é dicir, temos a historia dos vencedores, non? Esa historia é moi fragmentaria, a parte de interesada, é dicir que a historia tal e como se construiu ata agora, o relato histórico non nos valía. Tiñamos que engadir datos novos, tiñamos que engadir outras maneiras de ver a información. Non? A arqueoloxía neste sentido podía aportar moitísimas cousas. Cal é o problema? Que cando empezamos a estudar estes fenómenos, a arqueoloxía realmente aportara pouquiña cousa, é dicir, non pouca, pero non no horizonte que nos interesaba, no horizonte cronolóxico no que se producían estas conquistas. Non? Por ali, cando empezaba a década dos 90, coñecíanse pois apenas, creo que menos de 10 asentamentos militares romanos no noroeste peninsular, e a maior parte destes eran asentamentos permanentes, eran esas fortificacións, eses fortes e fortalezas, como poidan ser este de Rosinos de Vidriales, como poida ser o de Sobrado dos Monxes, e sobre todo, para máis coñecido para a xente, o de Bande, no? De Aquis Querquenis, pois estes elementos era o único co que contábamos, pero como dicía Manolo, correspondían a un período moi posterior, non correspondían ao período da conquista. Entón, estábamos tendo unha imaxe deste período un pouco distorsionado, non? Un pouco seguindo o fío do que acontecía en Europa, do que se poñía en valor en Europa, non? No Limes, nas fronteiras de Xermania, no norte, o muro de Adriano, no norte do Reino Unido. É dicir, que tiñamos unha versión un pouquiño estática dese mundo, non? Cando realmente os campamentos, logo veremos os campamentos de marcha, os que se utilizaban durante as campañas, eran outra cousa, unha cousa moito menos, con moita menos materialidade. Sucedeu que na década dos 90, inicios do 2000, empezáronse a descubrir, gracias ao desenvolvemento da arqueoloxía urbana ou de outras metodoloxías, comenzáronse a descubrir novos sitios que xa se chegaban a ese momento histórico e que nos permitían ver outro tipo de materialidade. Fundamentalmente, nas montañas de Cantabria descubríronse unha serie de campamentos que aportaban unha información arqueolóxica completamente diferente. Aquí non había murallas de pedras, non había edificios ben construídos, sólidos para aguantar o inverno. O que había eran recintos fortificados, con valados, con foxos, nos que ás veces aparecían materiais e ás veces non aparecía ningún tipo de material arqueolóxico. Fundamentalmente ferros, fundamentalmente restos, moedas que pudieran caer aos soldados ou outro tipo de elementos que se conservaron por puro azar, non? O que puido haber de coiro, o que puido haber de tecidos, perdeuse, porque se foi deteriorando co tempo, quedaron estes únicos restos. Ben, o estudar estes xacementos, o que se descubriu é que moitos deles estaban en relación con outros asentamentos indígenas, con poboados do Ferro II, co final da Edade do Ferro, e que había unha relación directa, unha relación violenta, non? Entón, nós, no registro arqueolóxico, o que tiñamos era unha violencia fosilizada, é dicir, o que tiñamos eran os ecos dos escenarios de batalla que levaron á conquista destes sitios, non? Pois un caso do Monte Bernolio, como que tedes en pantalla. Co paso do tempo, ao descubrirse estes fenómenos, noutros sitios, outra xente comezou a pensar igual. Bueno, pois imos seguir esta metodoloxía, imos intentar ver noutras zonas isto se produce tamén. E na zona de Asturias empezaron a aparecer tamén campamentos deste estilo, nas zonas de montaña, novamente, campamentos que cada vez se ian alonxando da imaxe que nós temos do que un campamento romano, cuadriculado, en forma de naipe, coas rúas moi ben dispostas, coas tendas moi ben postiñas. Empezamos a encontrar cousas moi curiosas, adaptadas ao terreo pola pura necesidade, polo puro condicionamento orográfico ou estratégico. Entón, digamos que aí abríxonos outra porta, quere decir que non todo ten por que ser tan cuadriculado, que pode haber cousas que estamos clasificando mal, que estamos entendendo como outro tipo de xacementos e que poidan ser estes campamentos. Isto é unha cuestión que a moita xente lle sorprende. Ben, que pasou entón? Pois que pasamos nunha década de ter 10 sitios a ter 25. Bueno, foi un avance moi sustancial, non? Pero, como dicía anteriormente, 25. Como dicía anteriormente, os campamentos son sitios moi complicados de estudiar os campamentos de marcha porque deixaron moi poucos rastros, non? É unha evidencia prácticamente invisible a día de hoxe, e con unha comparación moi fácil para entendelo son os campamentos que pode haber, por exemplo, o que houve en Irak, o que houve en Afganistán en tempos moi recentes de conflitos que entendemos moi ben e que co paso dos anos deixaron moi pouca impronta. Por exemplo, esta é unha base aérea americana
que chegou a ocupar 200 hectáreas, pois isto no ano 2010, no ano 2014 está completamente desmantelada e prácticamente abandonada, non quedou nada dela. Esta outra base, outro forte que recorda un pouco un campamento romano, pois non, é británico, é do século, inicios do século XX, na zona do norte de Pakistán. Bueno, pues como podes ver, hoxe en día pues, non queda absolutamente nada porque a cidade que estaba viciña expandeuse e quedou completamente destruído. Isto é o que nos pasou co rexistro arqueolóxico de época romana. O problema é que o rexistro arqueolóxico de época romana ten 2000, 2200 anos de antigüidade e o que queda é ainda menos. É dicir, cando nos imos a campo, o que imos documentar son estas cousas, que son nada, é dicir, son estes valados, son estes foxos, estas depresións que pódense confundir cun parcelario ou que pódense confundir con calquera outro tipo de elemento que no mundo agrario é moi frecuente. Ben, noutros casos, a vegetación non permite ver absolutamente nada, non? Como podes ver, aí está Manolo de feito apartando unhas ponlas para poder ver o recinto, non? Nalgúnas condicións especiais, pois cando a neve se vai indo ou así, podemos ver estas estructuras mellor marcadas no terreo, non? Pero como vedes, cando se escavan, como tedes aí á dereita, o que non é máis cun valado é un foso. É dicir, é moi difícil recoñecer estas estructuras, non quedan restos materiais apenas, non quedan restos cerámicos, como poida nos cando imos abando, que sorprende a cantidad de materiais ou a cantidad de cousas que salen, non? Que nos permite reconstruir a vida desta xente. Nun campamento de marcha non vai aparecer prácticamente nada disto. Sí que van a aparecer metais, restos, pois, bueno, dunha contera, dunha lanza, unha moeda que caeu, un aplique que se rompeu, unha chatola dunha sandalia que se foi perdendo, non? Bueno, pois eso é o que nós intentamos atopar, quer dicir, como buscar unha agulla nun pallar, en moitos casos, non? O que sucedeu nos últimos anos, ou na última década, ou nas últimas 2 décadas, ou década e media, case mellor, foi que se produciu unha revolución digital na arqueoloxía, é dicir, que accedimos a outras maneiras de ver a información, aprendimos a distanciarnos do noso obxecto utilizando técnicas de teledetección, de detección remota, fotografía aérea, LIDAR, etc., que explicaré agora. Iso permitiunos ver estes recintos que, aínda que teñen unha materialidade moi limitada, son grandes e son bastante distinguibles na paisaxe cando nos anoxamos delas, e empezamos a utilizar estes recursos, non? Ben, a fotografía aérea, por exemplo, é espectacular pois, nos campos cultivados porque permite ver contrastes. Ali onde houve unha estructura ou onde houve un foxo, vai contrastar o cereal, entón imos ver, ou pastizal, entón imos ver esas improntas, imos ver o que está por debaixo da terra, non? Iso sucedeu, pois, bueno, utilizando fotografías históricas e fotografías actuais, pois mira, Panedo dos Lobos, campos en o norte de Portugal, outros sitios no norte de León, bueno, pois podemos identificar estas estructuras de maneira bastante clara. Que sucede? Que hai outras zonas onde temos unha vegetación moi tupida, onde, digamos que a fotografía non vai registrar nada porque está tapada pois polas árbores ou está tapada por toda a vegetación que poida crecer, que completamente borra estas improntas. Entón, estamos utilizando outra tecnoloxía, que é a tecnoloxía LIDAR, que é unha serie de pulsos radar que nos permite, basicamente, recoñecer o terreo, discriminar, eliminar a vegetación e ver o terreo completamente limpo. Aquí á dereita tedes, por exemplo, un castro, que nós coñecemos que hai un castro porque se prospectou, pero se vemos a fotografía aérea non vemos máis que unha morea de árbores, que sí, que teñen unha disposición alrededor dun círculo, pero non se ve ese círculo. Se nós usamos o LIDAR, o que temos é un modelo de terreo completamente limpo e aí temos as defensas do castro, a súa croa, identifícase perfectamente. Bueno, pois isto pásanos exactamente igual cos campamentos. Bueno, que pasa? Que nos casos dos campamentos sucede, ademais, que, bueno, que estas liñas son moi tenues, pero afortunadamente podemos utilizar diferentes tipos de visualizacións para destacar o que nos interesa, non? Pois son os foxos, os parapetos ou a orografía, e imos vendo con estas diferentes visualizacións, imos reconstruindo este quebracabezas que son estas estructuras tan dificilmente visibles, non? Así documentamos en Galicia pois bastantes campamentos nos últimos anos, especialmente na zona oriental, Lugo e Ourense, pois é onde máis están aparecendo, non? Bueno, pois aí temos varios exemplos. Tamén estamos utilizando outra tecnoloxía que, bueno, pois estamos usando drones para documentar tanto por fotografía como por fotogrametría estes sitios. A fotogrametría é unha reconstrucción, digamos, un modelado en 3 dimensións a partir dunha serie dun mosaico de fotografías, e gracias a iso estamos podendo documentar estes sitios con moitísima máis precisión, porque sucede que as fotografías aéreas que nos temos, que están accesibles pois, por repositorios privados como Google ou repositorios públicos como do Instituto Xeográfico Nacional, teñen unha resolución moi limitada. Nos podemos chegar a obter modelos do terreo con resolucións dun milímetro, é dicir, unha cousa centimétrica ou milimétrica en algúns casos. É dicir, que imos ter ese terreo, imos ver eses pequenos cambios, esas pequenas estruturas que aínda se conservan, imos poderlas contrastar, imos poderlas ver moito mellor, de acordo?
Vale, isto que supón que na última década pasamos de coñecer pois, aproximadamente pois, en todo o norte e noreste peninsular, estes 25 sitios dos que falábamos, pasamos a prácticamente, creo que 120 no ano finais no ano 2019, é dicir, datos e mapas que, insisto, ainda que estás vendo aquí agora, están xa desactualizados. Entón, o problema desta información é que de súpeto temos unha serie de elementos que podemos relacionar, que decía, pois, os campamentos permanentes con eses séculos 1 a 3 despois de Cristo, co momento no que a conquista xa acabou, pero imos atopar outra serie de elementos que se poden relacionar con guerras de conquista de maneira moi clara polo sitio onde están e porque temos fontes, pero o resto das evidencias non sabemos a que responden. E fundamentalmente en Galicia, sur, occidente e norte de Portugal, non temos un discurso histórico que explique isto, máis que unha serie de mencións nas fontes, o cruce do Limia por Bruto, e de aí xa pasamos ao Augusto, é dicir, temos 2 séculos en ningún tipo de información, no que 2 séculos nos que é moi posible que o exército romano estivese facendo diferentes cousas neste ámbito, non? Isto é o que intentamos reconstruir. Entón, en Roman Army o que fixemos foi combinar todas estas metodoloxías tradicionais e actuais para obter a máxima información posible. Prospectamos todos estes sitios no terreo, utilizamos todas as tecnoloxías ao noso alcance e incluso empezamos a virtualizar esta información, a utilizar modelos predictivos por onde puderon ir, polas montañas, polas chairas, por este sitio mellor, este sitio peor, que controlaban desde estes campamentos, cal era o seu foco de interés, era o castro porque o querían conquistar ou era un paso dun río. É dicir, toda esta información acumulada permitiunos descubrir ainda máis sitios e permitiunos cambiar o que se coñecía pois, no noroeste peninsular máis estricto, Galicia, Asturias, León e norte de Portugal, pasamos pois, destes poucos sitios en 2009, cando empezamos a traballar a grande parte de nós, a este volume. Non? En amarelo tedes os sitios descobertos por membros do noso equipo, que son máis da metade dos 60 que se coñecen no noroeste peninsular, e todo isto se produciu nos últimos 10 anos. É dicir, é bastante revolucionario. Sitios que, como digo, pois na zona de Oriente de Galicia están saindo máis e máis e máis, estánse acumulando, non? Entón, nos decidimos afondar na coñecemento destes sitios, estudalos con máis detalle, desenvolver prospeccións arqueolóxicas, detección de elementos en superficie, elementos da cultura material, para intentar, o que decía Manolo, pois intentar datalos, intentar comprender a que momento pertencen, porque o mellor están falando de episodios da nosa historia que se perderon para sempre. Entón, desenvolvemos varios proxectos, algúns deles, pois, bueno, como podes ver, en Castilla, en Asturias, pero tamén no nororiente de Galicia, pero tamén cunha fonda pegada de Ourense. Non? Neste caso, en nos últimos anos, gracias ao esforzo pois, dun colega que non está aquí hoxe, que é Joao Fonte, pois neste último ano prospectaros en 3 sitios máis que xa están ou ben na fronteira con Portugal ou ben en Portugal propiamente dito. 3 que son algúns dos primeiros sitios que se coñecen deste estilo tamén no norte de Portugal. É dicir, que esta oleada que xa chegou a Galicia está chegando tamén a Portugal e posiblemente nos próximos anos teñamos moitos máis indicios. Non? Entón, xa centrándome na nosa área de interese para esta reunión, pois, bueno, pois temos estes sitios, non? na provincia de Ourense e no norte de Portugal. Ben, como dicía Manolo, os que primeiro estudamos pois están no oriente, logo fomos baixando. No oriente documentamos pois, sitios como a Cabeza de Pau, unha paisaxe espectacular en Bentín, controlando, pois, creo recordar que son o Sil e o... Bueno, non me recordo que ríos son. Bueno, son 2 cañóns que se unen e que neste sitio, nesta montaña, a 1100 metros, pois aí había un campamento, non? Do que queda nada máis que estas estruturas de pedra, queda nada máis que unha fiada de pedras, é dicir, prácticamente está arrasado a día de hoxe, é dicir, que estes sitios poden ser destruídos moi facilmente precisamente porque estas estruturas non son moi visibles, non se recoñecen, non se estudaron, estes sitios non estaban catalogados, ergo non estaban protegidos, non? En Penedo dos Lobos pasou un pouquiño o mesmo, que foi a nosa, digamos que a día de hoxe un pouco a nosa xoia da corona polos datos que ofreceu, non? Prospectamos este sitio que é espectacular e que está a 2 km de Cabeza de Manzaneda, que dicir que é moi fácil integrarlo en calquera tipo de roteiro turístico, e aquí temos unhas estruturas novamente de pedra que se poden ver moi ben desde o aire, que é máis difícil ver desde o chan, pero que aí están, e que se relacionan directamente pois, coa factura dos campamentos romanos deste período, no? de período de conquista, con esas entradas protegidas con forma de clavícula, de chabella, en cuarto de circunferencia, e aquí, pois, prospectando, apareceron materiais verdadeiramente significativos que nos permiten datar este sitio entre os anos a partir dos 25-22 a.C., é dicir, completamente relacionado coa conquista de Augusto
ou a presencia de Augusto no norte peninsular e, por tanto, a día de hoxe o campamento romano datado máis antigo do occidente da península. Precisamente esta mañá falaba disto cos meus alumnos de máster, porque dice que é un caso de estudo moi interesante. É un caso de estudo no que estas pezas se conservaron por pura casualidade. É dicir, este sitio estaba a punto de ser destruído por unha reforestación. Se non se coñecen, se non se protexen, ímolos perder dentro de moi pouco. Ben, na zona, outro clúster importante de información está xa no suroeste de Ourense, norte de Portugal, nesta zona xa que afecta directamente o Xerés ou Xerés, onde documentamos pois ata 4 sitios destas características, son sitios temporais. Un deles prospectado este mismo verán, como dicía, polo compañeiro Joao Fonte, na Serra do Soallo, e aquí temos o sitio, que é unha alto da Pedrada, que se parece moitísimo a Penedo dos Lobos, e que Joao estivo excavando e documentou unhas estruturas moi parecidas, de pedra tamén, desgraciadamente, ainda estamos á espera das datacións, que se fixeron por USL, por ter voluminescencia, porque non apareceu ningún material que nos permitise identificar clarísimamente de que época pertence, pero é moi posible que sexa coetáneo do que comentaba antes de Penedo dos Lobos. Tamén nesta zona, pois no Alto da Raya, outro sitio, outro recinto das mesmas dimensións, 3 hectáreas ten este, 2 hectáreas tiña Penedo dos Lobos, aproximadamente outras 2, un poquinho menos tiña Pedrada. Bueno, son sitios pequenos para destacamentos pequenos de unidades militares. Como vedes, sobre o terreno non se ve prácticamente nada. Tivose que limpar o terreno, completamente desbrozar, pero ao final, á dereita de todo, ver esa impronta cuadriculada, ese campamento en forma de naipe que está aí e que está en proceso de estudo agora mesmo. Isto é dicir, son novedades deste ano. Pero o que verdadeiramente sorprende máis desta zona, sen desmerecer os anteriores sitios, é a documentación, o descubrimento tanto de Lomba do Mouro como de Cheira da Maza, dos sitios que están moi preto entre sí e que hai que estudiarlos de forma conxunta por motivos que veremos. Estes dous sitios son espectacularmente inmensos, é dicir, estamos falando de sitios de ata 20 e tantas hectáreas que puideron ter albergado milleiros de soldados. No caso de Lomba do Mouro, un sitio que é moi coñecido, especialmente coñecido pola necrópolis megalítica que hai nesta zona da Serra do Leboreiro, e son unhas estruturas que se ven moi ben desde o aire tamén, novamente, aí podes ver eses parapetos defensivos, unha vista cenital tamén, eses parapetos, e que están sendo escavados. Non pude resistir a tentación de sacar unha foto cos cabalos desta zona que foron compañeiros das nosas prospeccións. E, bueno, como podes ver aí, aí tedes unha serie de estructuras feitas en pedra que, cando se escavaron, pudose ver que é unha muralla bastante ancha, de uns 2 metros, 2 metros 40, que, probablemente no seu tempo, tivo unha empalizada posta en riba para defender o campamento. Moi preto de aquí, a 6 km apenas, está este outro sitio de Cheira da Maza que ten o mesmo tipo de estruturas, prácticamente o mesmo tamaño, unhas 21 hectáreas, é dicir, é moito espazo. E, como dicía, estes elementos relacionan entre sí porque están no mesmo cordal montañoso, como digo, xusto na fronteira, prácticamente entre Galicia e Portugal, entre Ourense e Portugal, e, como podes ver aquí, están, como digo, no mesmo cordal, é dicir, que posiblemente sean 2 etapas do paso dun exército por esta zona. Isto é un fenómeno que xa documentamos en sitios como Asturias, por exemplo, no Camín Real de la Mesa, é dicir, unha serie de campamentos jalonando estes roteiros tradicionais, Peneda Ouroso, etc. É dicir, que é un fenómeno moi habitual. Posiblemente estes campamentos pertencen a un momento de conquista desta zona. Que momento? Século II a.C., 1 a.C., ainda non sabemos. Temos que esperar polas datacións, pero podrían desbancar a Penedo como os sitios máis antigos no noroeste peninsular. Finalmente, 2 sitios xa que de pasada comento, como son o Outeiro de Arnas, o que se referiu Manolo, que é un sitio moi pequeniño, un castelo, posiblemente un núcleo pequeniño controlando o acceso ao Val do Támega, que documentamos en 2017, e outro sitio xa no occidente, no río Miño, pero igualmente na Raya, Campos, un sitio que desgraciadamente está prácticamente destruído. A día de hoxe pudemos documentarlo na fotografía aérea histórica portuguesa, un repertorio verdadeiramente fantástico, pero que, como digo, está prácticamente destruído hoxe porque se construiu un polígono industrial en riba. É dicir, como vedes, son sitios moi sensibles e que hai que protexelos moi ben. Por tanto, a descoberta destes novos sitios permite avanzar no noso coñecemento histórico, son sitios que son moi diferentes do que estamos afeitos a coñecer, son sitios que igualmente podense integrar, podense poñer en valor dentro de outro tipo de roteiros, dentro de outro tipo de visións patrimoniais, pero en calquera caso, é dicir, para protexelos e para poñelos en valor, precisamos medios para poder facelo. Esa é a miña conclusión, e con isto xa devolvo a palabra a Manolo, que concluirá esta charla. Moitas grazas.
Sí, muy brevemente, si Costa, si puedes deixar de compartir a pantalla. Sí, ahí está. Ahí está. Moitas grazas. Moi brevemente vamos a mostrar aquí algunhas cousas. Queríamos rematar facendo un pouco unha chamada alrededor de como poñer en valor estes lugares, simplemente a partir de 3 exemplos internacionais que adoptaron diferentes estrategias a hora de poñer en valor un patrimonio como este, é dicir, un patrimonio militar romano que se caracteriza por dúas cousas. Cando é visible, é tremendamente regular e similar en todas partes, e cando é invisible, apenas é un relato e a veces non hai ni siquiera este relato. Entón, vimos a ver un pouco 3 estrategias porque creo que consideramos importante para este congreso reflexionar alrededor de que facer despois de investigación. A investigación é fundamental, en este caso está todo por investigar, é dicir, apenas estamos nos primeiros pasos, pero a súa posta en valor social, a súa difusión, como pode ser afrontada, sobre todo cando estamos falando dun tipo de materialidade moi, como vichedes nas fotos que puso Costa, unha materialidade moi lixeira, difícil de ver para alguén que non é especializado. É dicir, como dicía ao principio, temos unha narrativa visual moi potente que todo o mundo ten na súa cabeza, todo o mundo de alguma forma coñece esta historia, é capaz de visualizar como é unha lesión de alguma maneira a través do cómic, do cine, da televisión, das novelas, pero sin embargo, son difíciles de ver no seu terreno. Entón, quería poñer apenas 3 referencias. Unha delas é Alesia. Alesia é un xacemento arqueolóxico que se localiza na Borgoña francesa, é un lugar moi importante para a identidade francesa, porque foi ali onde, digamos, se produciu o asedio a ese oppidum, a ese castro grande chamado Alesia, no que se topaba, digamos, o líder dos galos que se enfrentou a Xulio César, que era o famoso Vercingetorix, non? Vercingetorix. Basicamente, en Alesia o que houve foi un castro asediado, coñecemos moito do asedio grazas á Guerra das Galias, dicir, ao libro escrito polo propio Xulio César. Isto que vedes aquí un pouco unha reconstrucción, digamos, de videoxogo, é dicir, non real, sino de videoxogo, pero para que vexamos o que é. É dicir, era un castro rodeado por unha serie de estructuras campamentais delimitadas pois por murallas construídas para ese momento, non? Ben, bueno, pois este é unha das principais atraccións turísticas do leste de Francia. E que vai a ver a xente cando vai ali a Alesia? Pois isto é bastante chamativo, é dicir, o que van a ver. Vamos a ver se podemos amosalo, se me deixa. Vamos a ver aquí. Que poden ver? Pois isto é o que poden ver. Como vedes aquí, nada. É dicir, nada, cando menos da súa época. Hai un castro que está parcialmente excavado, pero, digamos, o recinto que os visitantes van a ver non contén ningún tipo de elemento apreciable do pasado. Isto é unha cousa bastante sorprendente, o que vamos a ver ali un equipamento montado por 2 edificios, un deles é un centro de interpretación e outro deles é unha reconstrucción, pero está no medio dunha zona agraria. Entón, cando un visitante vai a Alesia, vai haber un relato, en un relato no que non hai materialidade. É dicir, non se vai ver, non se van a poder ver os campamentos romanos, non se vai a poder ver a muralla de circunvalación que fixeron os romanos para asediar a cidade, non se vai ver absolutamente nada disso. Que o que se vai a ver? Pois, esencialmente, isto, un centro de interpretación contemporáneo, no que apenas hai materiais históricos, o que hai, basicamente, unha narrativa que te envolve desde o principio e que te permite disfrutar e coñecer a secuencia dos feitos tal como se sabe un pouco a partir das fontes romanas. É unha especie de centro circular no que, desde que se accede hasta a terraza final que permite observar todo o espacio no que se produciu o asedio, te van preparando para entender esa narrativa. Pero non existe nada real. Sin embargo, estamos falando dunha atracción enormemente visitada que se completa en este caso con elementos que intentan construir algo de materialidade para facer visualizar as estrategias. Isto que vedes aquí é a reconstrucción parcial da zona de asedio, das murallas de asedio con as estruturas defensivas. Este é unha especie de pequeno equipamento no que o carón destas murallas térreas que vedes
pois se realizan exercicios de demostración de combate clásico, sobre todo orientados para un público infantil e juvenil, cousa que en Francia teñe moi presente, moi importante. A veces en Galicia non nos preocupamos moito de xenerar digamos, contidos para ese público infantil e juvenil, pero en Francia son moi conscientes de que é ese público moitas veces o que motiva as viaxes e a coñecer o patrimonio e cultura. Entón, o que fixeron foi unha pequena intervención permitindo comprender como era unha pequena parte da materialidade na que sucederon os feitos no século I antes de Cristo en época de Xulio César. ¿No? Entón, en este caso, se construye unha materialidade que apoia, pero é moi importante darse conta de que isto funciona porque este lugar está fondamente arraigado e metido no imaginario cultural francés, no imaginario identitario francés, como tamén está metido no imaginario galego, aínda que en menor medida, o medullo. É dicir, son relatos que están aí e é moi curioso, cando a xente vai ali, vai haber un relato, non vai haber materialidade do patrimonio cultural. Eso nos debe facer reflexionar que non sempre é necesario, a veces nos preocupamos moito con que exista unha materialidade e non sempre é necesario da mesma maneira. Este outro exemplo que estou poñendo é especialmente tamén interesante. Trátase da muralla de Adriano, que está ubicada no norte de Inglaterra, na antigua fronteira con Caledonia. Trátase dunha zona patrimonio da humanidade e isto que estades vendo aquí, vou ser sincero, é a parte na que se pode apreciar a muralla de Adriano de forma máis ou menos decente. É dicir, o resto da muralla de Adriano pois non está reconstruída. O que vedes aquí é unha reconstrucción en gran medida historicista de finais do XIX e principios do século XX que foi moi feliz desde o punto de vista turístico porque é que consigue sair en todas as fotos. Pero, insisto, a muralla de Adriano é moi longa, atravesa toda Inglaterra, creo que son máis de 200, cóstame corrixirá, pero creo que son máis de 200 kilómetros, ou anda alrededor dos 200 kilómetros, é unha barbaridade. E o interesante daqui é que, como é unha muralla militar, boa parte dos emplazamentos militares son moi similares. É dicir, son espacios moi similares. O mundo militar romano non se caracteriza, digamos, pola súa diversidade. Son lugares moi funcionais, nos que queda moi pouca materialidade, nos que non hai ornamentación, responden á necesidade de desplazamento de tropas ou de asentamento de tropas. Entón, cal é a estrategia seguida pola xente de Northumberland, de Northumbria? Pois é moi interesante. É dicir, o que fixeron foi unha división do discurso narrativo. Aí vedes algúns dos principais emprazamentos romanos, e non son romanos, ubicados nas proximidades do Muro de Adriano. Como os digo, a visita ao Muro de Adriano podería ser solucionada visitando esa parte escénica que os ensinaba antes, pero, sin embargo, o que fixeron foi especializar o relato, o discurso, nos diferentes museos. É dicir, cada un destes fortes romanos musealizados, o Muro de Adriano ten máis fortes que estes son os musealizados, de alguma forma conta unha faceta histórica diferente dese museo. É dicir, colleron todo un enorme catálogo de emplazamentos militares e infraestructuras militares e o que fixeron foi centrar cada unha delas nun aspecto diferente da vida militar romana, da súa relación cos indígenas, noutro sitio do lecer do entretenimento, das importacións e exportacións, etc. É dicir, esta outra filosofía, cando temos xacementos que son moi importantes no seu conxunto, pero son moi similares entre sí, unha estrategia interesante é a especialización. E iso é o que se pode ver no estupendo traballo que realizan en Gales, que vos vou ensinar aquí, e que é parte da planificación turística de Gales. Este é un proxecto financiado pola Unión Europea que o que fixo foi, en Gales hai moitísimos campamentos romanos e quizás sería un dos paralelos máis interesantes para a materialidade que podemos ter aquí en Galicia, no norte de Portugal, é dicir, no sentido de que hai moitísimos campamentos de marcha, hai algúns fortes asentados de forma permanente, pero hai moitísimos campamentos de marcha. Entón, este é un informe publicado pola Consorcio de Turismo de Gales, financiado pola Unión Europea, no que colleron e dixeron, vale, temos unha chea de patrimonio que está sin poñer en valor. Como construímos unha narrativa para contar este patrimonio? Entón, fixados neste diagrama que vos presento aquí, o que vedes aí é como foron separando esta narrativa. Entonces, temos a conquista, o cambio de fortunas, a resistencia dos indígenas,
digamos, as rebelións posteriores, as campañas flavias, a destrucción dos druidas, é dicir, todos os temas que eles foron identificando un poquinho en relación ao discurso historiográfico sobre a presenza militar romana en Gales. E o que vedes aí á dereita dese diagrama é como aplican esas tramas narrativas en diferentes xacementos distribuídos no territorio de Gales, en diferentes lugares. É dicir, de alguma forma, vemos unha evolución a gran escala do que vimos antes no Muro de Adriano. É dicir, se fixo un análisis previo de cada un dos xacementos, que o que podía aportar cada un dos xacementos a esa narrativa, a ese gran relato da conquista romana de Britania, vale? Do que Gales foi un dos últimos puntos junto con Caledonia en recibir a chegada das tropas romanas, e dividir o territorio de maneira especializada, zonas de intereses mineiros romanos, zonas de asentamento permanente con fundación de cidades, zonas de resistencia indígena de maneira destacada, a presenza dos druidas, que hai un episodio moi interesante, digamos, en Gales. É dicir, é posible, e son xacementos, algúns mellor conservados, outros preconservados, pero son ese tipo de xacementos temporais cunha materialidade, pois, moitas veces non demasiado diferente a que pode haber en Ourense en respecto a este tipo de historias. Que queremos decir? Pois, esencialmente, o que queremos decir é que a ciencia ten moitísimo ainda que traballar para comprender, como señalaba Costa, as lagoas que xurdiron agora a partir do descubrimento de todos estes xacementos. Xacementos dos que ainda non temos claro como narralos na súa globalidade. Hai moitísima investigación aí. Pero o interesante e importante é que en outras partes de Europa, con este mesmo tipo de xacementos, desenvolveron estrategias para transferir ese coñecemento e xenerar produtos e servizos, sobre todo produtos turísticos, a unha población moi amplia. En gran medida, hai unha ventaxa, e é co que nos queremos quedar. Non estamos falando dunha historia que sea llanos. De alguna forma, todos nós, de alguna forma, compartimos esta historia. Isto non é tan frecuente no ámbito do turismo cultural e do patrimonio cultural. A posibilidade de compartir unha historia entre visitantes e locais. Unha historia compartida, gracias, en certo modo, á expansión imperial do Imperio Romano. Todos sabemos do que falamos. Entonces, temos a capacidade de traballar con a historia coñecida. Nos vindeiros anos, supoñemos que a investigación continuará avanzando moitísimo. Nos queríamos aquí deixar un pouco as ideas deste colectivo de investigación e da forma na que combinamos a ciencia coa divulgación, e nada máis, agradecerles tamén pois a súa presencia e a súa atención. Moitas grazas, Manuel Gago e Manuel Costa, por esta interesantísima aportación, para min, desde logo, moi novedosa, pero non ten moito mérito, non? O mérito é obxectivo, non? Bueno, así chegamos, pois, ao final desta sesión, desta xornada. Pola mañán, eu dicía que o traballo de hoxe ia ser moito denso. E así foi, así o podemos verificar. Agora, na hora do encerramento, temos comprobado que o proxecto Xurés Dinámico é tan interesante como complexo. E que paga a pena partillar o desafío de o ter empurrado para a frente, de ser parceiros, e, alén diso, concretizar iniciativas, achegar a natureza á populación, nomeadamente ás novas xerações. Obrigado polos contributos de hoxe, polo traballo de cada día, e nestes tempos de pandemia, moita saúde. Boa tarde.